foi atribuído ao filme Assolagados, de David Vázquez. O documental Assolagados está de actualidade en Portugal. A obra dirixida polo chantadino David Vázquez vén de recibir o premio dos Ríos Festival Internacional de Cinema, Documental e Transmedia que se celebra de xeito bianual na localidade de Vila Real. Este galardón na categoría Ollares e Encuadramentos fora concedido en 2015 a peza que relata as consecuencias da construción do encoro de Belesar nas terras e, sobre todo, nas vidas anegadas cos povos que quedaron baixo as augas. O realizador e a produtora deste filme, Cristina López, acudiron na pasada semana á entrega do premio. O máis bonito para min foi, o premio tamén é bonito, lóxicamente, ganalo, pero o máis bonito foi o taller que fixemos ali cos alumnos da universidade, non? Explicándolles un pouco pois, como era o noso proxecto, non? Desde que se empezou, como se empezou, bueno, pois a verdade é que moi contentos, non? Unha boa acollida. O documental fora gravado no ano 2011 aproveitando a baixada do caudal do Miño encorado co fin de realizar obras na central hidroeléctrica e xa logrou varios recoñecementos en certames pola súa calidade e o interese universal da historia que aquí se relata. Assolagados vai ser un documental que sempre estea en auxe, digamos, non? Porque é unha historia dramática que ainda hoxe se sigue repetindo, non? Porque se siguen facendo encoros, se siguen facendo estas cousas. Entón, bueno, pois, despois ao público pois tamén lle gusta porque ainda, pois, o mes pasado, creo que foi, fomos á Universidade de Lugo falar, unha charla, agora o 18 deste mes imos á Universidade de Ourense tamén a falar sobre este proxecto. Entón, bueno, é un proxecto que a verdade que interesa moito tanto ao espectador en xeral como a nivel educativo, como, bueno, é un documental que reflexa moitas cousas, non? Assolagados compartiu certame xunto a outros premiados na mesma edición como son Al escuchar el viento, de Alfonso Palazón, e Walls, de Miguel López Veraza, que xa conta tamén cun Goya a mellor curta documental colleitado no 2015. O traballo dos chantadinos pode actualmente verse a través da canle de internet Filmotec, por menos de 2 euros. A peza de testemunhos e imaxes únicas impacta ao espectador máis próximo a esta realidade, pero tamén chamou a atención dos universitarios portugueses que cursan estudos en audiovisual e cinema. Eles, o que máis les chama a atención, digamos que é, pois, cando a xente di que volvería a vivir ali, non? O apego que lle ten a xente, o apego que lle tiña a xente aos sitios, non? A riqueza que tiña os sitios que foron allanados. Entón, bueno, pois o que lle supuxo a xente tamén o ter que trasladarse a outros lugares para seguir vivindo, incluso xente que tuvo que emigrar. Entón, bueno, pois, digamos que o trastorno e a injusticia, non? Que ti falas, bueno, nós polo menos cando falamos non queremos falar directamente de injusticia, non? Pero a xente logo ve a injusticia, non? A injusticia ves ao momento, non? Entón, a partir de aí, pois, xa tens que falar de, que cando se preguntan cousas de eso, velo xusto e tal, igual, non? Ben, aí xa tens que falar da injusticia, non? Inda que nós non vamos por aí, non? Nós contamos a historia da xente, que, lóxicamente, se fixe unha injusticia con eles, pero, bueno, o noso debate, en principio, non é iso. Gustanos que sean os espectadores os que deduzcan o que é a injusticia e que fagan preguntas a raíz deso, non? A longametraxe foi obra dun nutrido equipo que se denominaron Coa auga ao pescozo, un conxunto de profesionais locais unidos por este fin e que lograron proxectar nos máis distantes lugares. Sin eles non se daría feito, lóxicamente, e despois, bueno, pois eu creo que o equipo todo yo dedicaríamos e yo dedicamos de boa gana pois a aqueles protagonistas que xa non están, non? Que xa faleceron e que son realmente os protagonistas e a alma de Assolagados, non? E, bueno, pois algúns, por desgracia, pois xa van alá e, bueno, pois por iles vai este pequeno premio que nos deron.